lles parece, imos retomar esta sesión na que imos tratar a figura de Plácido Castro na súa faceta xornalística e contamos con dous xornalistas con nós, Luís Álvarez Pousa e César Lorenzo Gil, xornalistas os dous, como decía, pero ademais César Lorenzo editor, por tanto, editor dun editorial, editor tamén de revistas, colaborou na revista Luces, no comité de redacción da revista Luces, edita Biosbardía, que é unha revista digital adicada ao mundo do libro, tamén foi redactor xefe en A Nosa Terra. Evidentemente, eu creo que calquera de nós pensa que sin A Nosa Terra e sin a revista Luces e sin estas editoriais novas probablemente non se poderá escribir a historia do pensamento na Galicia contemporánea. Por tanto, agradecerosles moito o seu traballo. Luís Álvarez Pousa, ademais de ser xornalista e de ter moitos libros publicados como xornalista e ter traballado no xornal La Voz de Galicia durante moitos anos, pois ademais é doutor en Historia Contemporánea pola Universidade de Santiago de Compostela, profesor titular da Facultade de Ciencias de Comunicación desta universidade. Ten publicados, cando menos, 6 monografías sobre historia contemporánea poñendo en relación a cultura coa prensa. Por exemplo, un dos títulos é Prensa ameazada, desde a transición ao fraguismo, a identidade fronte á rede, o reto mediático de Galicia na sociedade da información, claves para unha información non sexista, trata tamén cuestións de xénero, rompendo moldes, áreas de especialización e xénero no xornalismo, e tamén ten editado artigos de Blanco Amor e de outros. Ten colaborado en moitas outras publicacións periódicas, eu non nos vou cansar indicándolles cal é o seu traballo. Creo que, como xa dixen antes, o traballo destes dous xornalistas e intelectuais representa o traballo de moitos outros na Galicia contemporánea e eles resaltan dunha maneira moi especial. Entón, voulle dar a palabra ao doutor Álvarez Pousa. Moitas gracias. En primeiro lugar, grazas por convidarme a esta mesa, a esta xornada, que me dá ocasión para, aparte de ter a oportunidade de conectar con persoas que están interesadas por coñecer máis en profundidade a Plácido Castro e a súa obra, dame ocasión tamén para ver os amigos e as amigas, e tamén para estar nesta mesma mesa con César, que foi o meu alumno na Facultade de Xornalismo, así que doblemente satisfeito. As fontes das que se valen os estudosos de Plácido Castro para descubriren a quen sen dúbida alguna pode ser considerado unha das figuras máis singulares do galeguismo republicano, teñen maioritariamente na súa prosa xornalística a súa principal localización. Sendo isto así, calquera achega que os expertos fagan ao seu pensamento político, ao seu ideario, centrado, ligado aos valores de democracia, de liberalismo, de identidade, ao universalismo e a canto fai del un activo intangible no discurso e na acción política do galeguismo e do nacionalismo, ten forzosamente que explicitar o contido dun mollo de textos publicados entre 1927 e 1967, nunha dúcia de publicacións. E isto polo que para esta mesa sobre a relación de Plácido Castro coa prensa neses 40 largos e productivos anos da súa vida pública, optei non tanto por describir e analizar eses contidos que con toda seguridade serán expostos
por outros relatores e relatoras, incluído o amigo César, co que comparto o tempo desta mesa, como por facer ver tres aspectos concretos. En primeiro lugar, o estado da comunicación, é dicir, da prensa de masas e ou de tendencia, indispensable para a difusión do ideario galeguista e ou nacionalista que desde o último cuarto de século XIX loitaba por facerse notar en Galicia. En segundo lugar, facer ver a relación, ou se queren, a relativa e escasa eficacia da cruzada divulgadora a que se entregaron os principais protagonistas do galeguismo e ou nacionalismo histórico, é dicir, a inteligencia galega, por mor precisamente das dificultades de poder dispoñer dos medios que a farían social e políticamente operativa. En terceiro lugar, por facer ver ou para facer ver que, pese ao que acabo de decir, iso non impide que valoremos o heroico esforzo de cantos, como é o caso de Plácido Castro, deixaron testemunha dun movimento cívico, político e cultural baseado nos valores de democracia e identidade. Especialmente no seu caso, por se tratar dun extraordinario embaixador da causa galega e dun finísimo e culto analista que soubo mirar o mundo dende nós. No modelo que demos en chamar Sociedade de Cultura e Comunicación de Masas, provocado por los distintos procesos industrializadores, é fundamental o papel vertebrador, querese decir político e simbólico, e organizador, querese decir social e cultural, da prensa moderna. Nesa dupla función socializadora e política é onde recoñecemos e asumimos que a prensa non só entrega a información que reduce o nivel de incertidume sobre a realidade, senón que tamén produce realidade. E aínda máis, na medida en que proporciona referentes, sentidos e significados que son comuns á sociedade na que asenta e ten incidencia, produce e coproduce identidade. Esa triple función socializadora, política e identitaria que lle apoñemos á prensa moderna sufriu históricamente en Galicia unhas fortísimas limitacións derivadas das súas propias dependencias estruturais e tamén de factores sociais, políticos, económicos, culturais que a viñeron condicionando dende fora. Quedamos fora da revolución industrial que se xerou e desenvolveu no seu momento en Europa e tardamos en acadar os mínimos niveis educativos ou de alfabetización por unha banda e os mínimos de asentamento urbano pola outra. En definitiva, de case todo o que favorecía nos países do noso entorno europeo e aínda que máis erodiamente tamén noutros territorios de España, a conformación dunha sociedade dunha cultura de masas, o caldo de cultivo necesario para que a súa prensa tamén o fose. Cultura de masas, prensa de masas. Foron numerosas as cabeceiras que se contabilizan no percorrido que visualiza todo o que o século XIX e o primeiro terzo do século XX deron de sí nese terreo, botando man dos estudos que se fixeron até agora para avaliar a súa importancia, querese decir, a súa capacidade para exercer esa triple función a que antes me refería, socializadora, política e identitaria. A conclusión a que un chega non é precisamente a mesma que a que podemos tirar dos estudos realizados sobre a prensa de Cataluña, poña por caso. O que digo vale tanto para a prensa ideolóxica, da que participan as máis variadas tendencias políticas e partidarias, como para a prensa que máis abertamente asume o ideario dos sucesivos movementos galeguistas e ou nacionalistas. Esta prensa de tendencia galeguista e ou nacionalista sempre ocupou postos moi baixos no ranking de publicacións periódicas, non só no período provincialista, por mor da deficiente consistencia
desta primeira forma de galeguismo político que ademais se mantivo subordinado ideolóxicamente ao liberalismo español de esquerdas. Tamén durante o período regionalista, no que, pese a que medra en número de cabeceiras, 32 en total, iso sí, sempre minoritarias e de periodicidade, desde logo non diaria, rebaixa a súa participación no conxunto de toda a prensa liberal, conservadora, tradicionalista católica, republicana, socialista, anarquista, agrarista e outras moitas de tendencia non coñecidas. Desde logo, a de tendencia galeguista e ou nacionalista sempre quedou moi por debaixo de todas esas. E aínda que coa transformación do regionalismo en nacionalismo incrementa e cualifica a súa presencia pública nese tempo que vai de 1916 a 1931, non por iso acurta as distancias coa outra prensa comercial. Léase La Voz de Galicia, La Región, en definitiva, todas as que hoxe siguen existindo e que son prensa de empresa ou prensa comercial. E tamén coa que se diversifica en tendencias ao non progresar como aos demais no importantísimo e decisivo formato dos diarios, prensa de aparición diaria. Era, na súa práctica totalidade, quase na súa práctica totalidade, xa direi cual é ou foi a excepción, prensa de periodicidade semanal, quincenal, mensual, etc. En realidade, a prensa de tendencia regionalista e nacionalista, que chegou a ter certo peso, redúcese na práctica a dúas cabeceiras que, aínda tendo en común ese carácter ou esa tendencia, responden a dous modelos de moi diferente contextura comunicacional e profesional. A primeira delas, desas dúas cabeceiras que tiveron máis peso, é a Nosa Terra, que nacera en 1907 como voceiro dos solidarios e que entre 1916 e 1932 foi o idearium das Irmandades da Fala, pasando a ser órgano oficial do Partido Galeguista durante os anos da República. Tivo efectivamente certo peso entre cantos alimentaban ese ideario nesa etapa tan decisiva como convulsa, pero sen conseguir sair nunca dese círculo social de élite. Esta limitación expansiva fixo constantemente debedora do voluntarismo de cantos sucesivamente ian tendo protagonismo ou influencia no movimento galeguista. De aí que tamén sufrira as consecuencias da escisión que obliga a Antón Villar Ponte a dimitir como director en 1922, responsabilidade que asumirá entón Víctor Casas. Que non estivera sustentado por unha organización política, é dicir, era ou estaba sustentado por as Irmandades, que nunca estiveron estruturadas como partido, e buscase só nos lectores dese círculo de intelectuais e ideólogos da pluma e da nación viable, provocou na vida desta publicación fortes oscilacións nas diferentes fases polas que pasou. A escaseza de recursos económicos e de lectores, as diferencias ideolóxicas no movimento que lle daba respaldo e as circunstancias políticas que convulsionaron a época e con ela o sistema comunicacional no que se proxectaba motivaron que a Nosa Terra se vira obrigada a mudar de periodicidade en varias ocasións. Foi decenal hasta febreiro de 1921, quincenal ata 1925 e mensual dende esta data ata que de ser prensa de tendencia pasa a ser prensa de partido, sometida durante todo ese tramo aos rigores da ditadura primo-riverista. A segunda das cabeceiras ás que me referín é a que se corresponde, e esta era a excepción a que antes tamén me referín, co diario Galicia, que nace en Vigo en 1922 e desaparece en 1926. Un proxecto dirixido en Vigo por Valentín Paz Andrade, de vital trascendencia no proceso modernizador da prensa, nos niveis de profesionalización, nos contidos e na utilización dos xéneros informativos e, polo mesmo, no proceso modernizador do país. Aínda que de maneira experimental, porque a súa curta vida impediu que asentase como tal, danse nesa cabeceira os elementos que identifican o modelo dunha prensa de masas. Todas esas características estruturais e profesionais diferenciano de A Nosa Terra, que ata a súa etapa de refundación nos anos 70
nunca deixou de exercer exclusivamente como prensa ideolóxica. O diario vigués non desmereceu en nada do que ofrecía a prensa de información xeral, autodenominada independente, pero en realidade moi escorada e sometida a fidelidades de partido ou de institucións como a Iglesia Católica. Tampouco na comparativa entre as diferentes tiradas, pois que se sostivo nos 12.000 exemplares, por enriba de El Ideal Gallego, 10.000, El Noroeste, da Coruña, 6.200, o Diario de Pontevedra, 800, entre outros que contaban con cifras semellantes. A nosa terra, en cambio, acomodouse ao que é habitual en publicacións parecidas que non deron o salto entre as élites ás que se deben e o público heteroxéneo que alimenta a prensa de empresa informativa e de masas. Nunca pasou por iso dos 2.000 exemplares. Cousa ben distinta é se a comparanza entre a prensa que demos en chamar de tendencia galeguista e ou nacionalista e a comercial ou mesmo de tendencias varias a levamos a cabo en termos absolutos, porque a desproporción numérica é enorme. Unha terceira cabeceira, Heraldo Gallego, Ourense, entre 1930 e 1936, que pasaba por ser o portavoz oficioso da dereita galeguista, cuxos membros decidiran escindirse do Partido Galeguista que escoraba á esquerda por necesidade, non chegaría a ter influencia territorial, malia que algúns, é dicir, galega, malia que algúns dos seus animadores, como Vicente Risco, formaban parte xa do plantel de intelectuais de máis zona no país. No deficitario estadio sociocomunicacional que veño describindo, dificilmente a prensa galega en xeral e a de tendencia galeguista en particular puideron exercer o poder de mediación e de propulsión que se permitiría e acadaría a prensa en sociedades máis avanzadas no momento en que as elites máis concienciadas proxectan estrategias para encarar o proceso de transformación dunha identidade étnica e cultural nunha identidade nacional. Unha mágoa, porque é nos momentos máis tensos e conflictivos dunha colectividade, como é ese proceso, onde o papel dos medios adquire unha importancia decisiva, tal e como se ten constatado noutros escenarios nos que a sociedade de cultura e comunicación de masas está moito máis desenvolvida. Ni sequera durante os anos da Segunda República, que tanta efervescencia política provocara, unha vez recuperada a liberdade de información e de prensa, que a ditadura de Primo de Rivera mantivera rígidamente controlada. A prensa de empresa ou comercial e a de tendencia non galeguista, con ou sen partido detrás, non fan do feito galego un obxectivo estratégico como a esas alturas sucedía con ese mesmo tipo de prensa, incluída a comercial, en Cataluña. Pola contra, a máis comercial amosa desafecto e a de tendencia non esconde a súa hostilidade contra os actores políticos e sociais máis identificados coa idea de Galicia como centro estratégico de referencia e afirmación política e de entre eles a prensa na que se expresan e manifestan o seu ideario. Xa viña de atrás, pero incrementanse as hostilidades nas polémicas que as hemerotecas gardan como a ouro en pano. Foron sonadas, por exemplo, as que o diario católico El Ideal Gallego provocou continuamente con A Nosa Terra, e non menos duras son as que lanzan con idéntico objetivo os proliberais El Orzán de Coruña, El A Voz de Galicia tamén de Coruña, ou o conservador Faro de Vigo, neste caso con menor insistencia, tal vez por mor da escasa forza que tiña o galeguismo nesa cidade do sur naquela altura. En xeral, a prensa de dereita e centro-dereita é visceral en contra das ideas e proxectos que reforzarían a identidade comunitaria de Galicia e en contra das publicacións que as coproducen e difunden. Unha actitude que comparte, aínda que con menos carga de visceralismo, a prensa socialista, comunista e anarquista que tildan ao nacionalismo e á prensa que se fai eco del de burgués e mesmo de reaccionario. Nestes últimos casos, ata que o Partido Galeguista entra no Frente Popular en 1935, tolerándoo a partir dese momento e compartindo con el e cos medios galeguistas a defensa do Estatuto de Autonomía. Todo o contrario do que sucedía a esas alturas en Cataluña,
onde a prensa no seu conxunto, e non só a catalanista, converseu na vontade identitaria que unha sociedade renovada e moderna e unha sociedade civil moi activa se encargaron de facer visible. Segundo os estudosos destes procesos, toda a prensa catalana se converteu canda a intelectualidade na punta de lanza que lle habería de dar presencia a unha ideoloxía nacionalitaria que lle dá consistencia á identidade nacional de Cataluña, coa lingua como un dos seus elementos básicos. A proba da febleza estrutural e presencial da prensa galeguista e ou nacionalista podemos calibrala no feito de teren os seus líderes que buscar publicacións doutras tendencias ideolóxicas nas que dar a coñecer as súas ideas e proxectos. Sobre todo, despois da abrupta desaparición, vítima da ditadura primo-riverista, do Galicia, no que confluíran todos. Chegan con esa orfandade á Segunda República, co Galicia pechado e con a nosa terra desactivada cara fora, porque daquela xa era o voceiro en exclusiva do Partido Galeguista, os ideólogos e propagadores do galeguismo político e cultural ou do nacionalismo únicamente atoparon boa receptividade no coruñés El Noroeste, porque naquel momento dirixía, en 1933, dirixía o Roberto Blanco Valdés, Blanco Torres, que era tío de Roberto Blanco Valdés, era moi diferente. En segundo lugar, máis ben pouca recepción, máis pouca receptibilidade no ourensán e agrarista La Zarpa, o xornal fundado e dirixido polo crego Basilio Álvarez, no que se advirte daquela e a respecto da súa primeira época, tendo, por certo, tamén nesa primeira época como redactor a Blanco Torres, un retroceso na súa línea progresista e galeguista, anos da República. E, inicialmente, unha boa receptividade en el pueblo gallego, fundado en 1924. Digo inicialmente porque se ven o seu propietario e director, o liberal republicano Manuel Portela Valladares, socorreu aos líderes do galeguismo e do nacionalismo, prestándoles espazo nas súas páxinas de opinión para a exposición das súas ideas e proxectos, entre eles o da defensa a prol do Estatuto de Autonomía, acabou cortando con eles desde o momento en que, por ambición política, acomodou a súa línea editorial ás estrategias político-partidarias do poder central, chegando, como saben, a ser nomeado en 1935 presidente do Consello de Ministros. Nesa situación de indixencia comunicacional, nunca tan orfos de prensa e de comunicación co povo estiveron os vellos galeguistas, agora xa nacionalistas, sustocando todo o ideario que trasladaran a través de a nosa terra a idea de territorio con esa dimensión total, ¿no?, que se expresa no concepto de terra, ¿no?, a fundamentación histórica ou a indisolucionabilidade da historia e da nación, a lingua como factor de comunicación, pero tamén de identificación. Todo estaba a punto de ter, justamente nese momento, e esa era a paradoxa, no momento en que todo eso estaba a punto de ter unha estructuración político-xurídica no Estatuto de Autonomía. Ese foro discurso co que os homes de ideas, a inteligencia galeguista, se esforzaron en suplir os déficits de conciencia identitaria que, por razóns socioculturais e políticas, amosou durante anos a sociedade galega no seu conxunto. Para valorarmos o significado e o alcance, ¿no?, desa orfandade, quero traer a colación o que os teóricos do nacionalismo, un deles Deus, ¿no?, teñen aportado a respecto do que para a formación da nación, o tránsito entre a etnia cultural a nación, comportan non só determinadas precondicións políticas, tamén determinadas precondicións sociais, como a da comunicación. Os medios de comunicación estarán así entre os mecanismos sociais de producción, reproducción e cambio, contribuindo de maneira decisiva e necesaria e actualmente de maneira imprescindible, diría eu, a conversión das identidades colectivas étnicas en identidades colectivas nacionais. O citado Deus, entre outros, concédelle aos medios nese proceso de conversión da identidade colectiva étnica e identidade colectiva nacional igual causalidade que a que lle concede a movilización social. Aducen en consecuencia que a modernización que comportan ambas as dúas causalidades
avivará a conciencia cultural diferencial dos grupos intraestatais. Acabaremos concluindo que aquelas realidades étnicas que contan cunha mirante densidade de redes de comunicación son as que resultan máis susceptibles de propiciar ese tipo de procesos nacionalitarios. E aquelas que carecen desas redes de comunicación serán as que non o farán posible. E conversen ademais eses teóricos en que as bases ideolóxicas que sustentan esa converxencia de estrategias e vontades compartidas a prol da nación viable han de estar configuradas pola inteligencia, sinteticémola en homes e mulleres de ideas, non? Que será a que proxecte unha doutrina policéntrica como doutrina policéntrica o tránsito da identidade prenacional á identidade nacional na súa dimensión social, política, cultural e institucional. O golpe militar do 36, aludo a isto último porque creo que é como podemos perfectamente mellor contextualizar a importancia, incluso se me apuran, a heroicidade, ¿no?, de todos aqueles que se procuraron, deles Plácido Castro, procuraron levar a cabo un proxecto de dinamización, de divulgación, de concienciación, ¿no?, a respecto dese tránsito, da necesidade de establecer en Galicia ese tránsito entre unha identidade étnica e unha identidade nacional. O golpe militar do 36 truncou o recorrido da xa de por sí escasa e minoritaria prensa de ideario republicano, galeguista e autonomista. As publicacións destas tendencias correron na súa práctica totalidade a mesma sorte que os partidos políticos e os sindicatos obreiros, todos eles ilegalizados. El Pueblo Gallego é un dos diarios que o réxime franquista considera botín de guerra, polo que foi incautado, pasando a formar parte da cadena de prensa del movimiento, controlada inicialmente por falanxistas. A outra prensa, é dicir, os diarios de empresa, que eran os que levaban a voz cantante en lectores e rentabilidade comercial, puxéronse do lado dos sublevados e sometéronse sen reparos á xurisdicción militar. Primeiro, é a normativa do signo totalitario que impón a lei de prensa do 38 despois. A legislación atribuíalle ao Estado a organización, vigilancia e control de toda a prensa, e en concreto regular o número e extensión de publicacións periódicas, o que provocou a caída inmediata das non adscritas aos bandos dos vencedores, intervir na designación do personal directivo dos periódicos, regulamentar a profesión periodística creando un registro oficial no que os xornalistas estaban obrigados a inscribirse, controlar os contidos informativos e de opinión, aplicándoles a censura e o aparato sancionador que ia desde as multas á incautación, pasando pola destitución do director. Nos anos 50 e 60, o galeguismo cultural e nacionalismo político tentaron acceder a outras palestras mediáticas, sempre minoritarias, de élite, para saíren da forzosa clandestinidade política e intelectual. Tían dificultades na prensa convencional, porque estaban moi lonxe das súas ideas e angueiras e porque debían cuidarse de publicar informacións ou artigos que non cadrasen co sano regionalismo, o que na práctica supuña someter a cuarentena informativa feitos en manifestacións locais que fosen susceptibles de seren interpretados en clave galega, o que de feito colocaba a lingua na marginalidade. Subliñarei 4 destas publicacións, simplemente citoas, para avanzar: a Revista de Economía de Galicia e a Revista Grial. Aludí aquí precisamente a participación, colaboración, a publicación, ¿no?, de traballos de Plácido Castro nesta revista, e mesmo na emigración, 2 publicacións, unha Galicia Migrante, que estaba dirixida por Joane en Buenos Aires, e outra en México, que puxeran en marcha o director de cine, científico, ¿no?, e pedagogo galego exiliado Carlos Velo, Delgado Gurriarán e Luis Soto, ¿no?, que era a revista Vieiros, ¿no? Nos anos 50-60 hai tamén unha pequena ventana que se abre nos tempos en que estaba ao frente de la noche
en Santiago de Compostela o periodista Raimundo García Domínguez Borobó, unha pequena ventana para que non só os vellos galeguistas, sino tamén os novos nacionalistas poderan tamén dar a súa opinión sobre fundamentalmente temas de carácter cultural, porque evidentemente de carácter político non podían facer. Plácido Castro pertence a esa xeración de intelectuais e políticos galegos que conciben e fan uso da prensa como un dos principais activos para a creación de conciencia cidadá. Decatáranse de que a prensa é un actor social imprescindible para asentar en Galicia aquelas alternativas ideolóxico-políticas que confluían non sen tensións na Europa de entreguerras. Coincide ademais cos anos en que os xornais afrontan unha fonda de trascendental reconversión industrial e conseguintemente profesional nas súas estruturas, urxidos sen dúbida polos cambios sociais e culturais que van experimentando os públicos, consolidándose así a prensa de masas. Síntense acuciados pola sucesión de acontecementos e auxiliándose dos novos mecanismos de transmisión, fan da prensa un obxectivo prioritario. Desbotada a prensa de empresa, polo que xa dixe, que de ser adversa, tentaron establecer lazos en cabeceiras de vocación política como el Orzán, la Zarpa, Galicia, el Pueblo Gallego ou el País de Pontevedra. E, por suposto, na prensa de ideario, que foi a nosa terra, que alimentan o modelo de xornalismo ideolóxico co que arrancara o século XX. Ocupan esas e outras cabeceiras de menor entidade nelas posicións nas que se autoafirman sucesivamente en Galicia o agrarismo, por exemplo, la Zarpa, o nacionalismo, caso de Galicia, e o republicanismo, por caso, el Pueblo Gallego ou el País. Esa xeración conquista os espacios xornalísticos, ora desde dentro das redaccións, sempre, evidentemente, nese tipo de prensa de tendencia, non da prensa propiamente de masas, comercial, que xa existía, xa desde dentro das redaccións, por exemplo, Blanco Torres ou Xoán Carballeira, entre outros, ora desde condicións de colaboradores, como é o caso de Plácido Castro, desde que en 1927 decide participar nesa estrategia de propulsión cívica. Os índices de urbanización e alfabetización seguían sendo moi baixos, pero avanzaban, o que daba azos a que, como a él estimaban que sobre eses minbios era posible afianzar un proxecto político liberal e progresista no país. Para o que era preciso, antes de nada, tomar conciencia desa realidade en construción, cara dentro, pero tamén cara fora. Os galeguistas do primeiro nacionalismo que surde alrededor das Irmandades da Fala, nomeadamente un dos seus apoios máis sólidos, Antón Villarponte, atoparon en Plácido Castro a un lúcido e culto propagador de ideas e a un razonablemente ácido fustigador do centralismo desnaturalizador, pero tamén a quen posuía a visión máis aguda sobre a necesidade que tiña de legitimarse e con el Galicia no ámbito xeopolítico europeo e andando tempo a ambas bandas do Atlántico. Estaba entre os mellores embaixadores para ese doble cometido, tal como se pode comprobar tanto nas que el mesmo denomina crónicas, que eu entendería que serían crónicas documentadas, non eran as crónicas máis ao uso, de tipo fundamentalmente descriptivo, crónicas documentadas, tanto nesas crónicas, nos que el chama crónicas, como nos artigos ensaísticos, de carácter ensaístico, que irían publicando en el Pueblo Gallego e puntualmente, me parece que en unha ocasión, no Informaciones de Madrid, así como nas publicacións do Partido Galeguista, tanto a Nosa Terra como a revista SER, primeiramente desde Gran Bretaña, país no que viviu os seus anos da formación básica e universitaria, e despois en Galicia, a que voltou en 1930, en a que permaneceu volcado na acción política do galeguismo ata o levantamento golpista do 36. Sábese formando parte da inteligencia que no seu país, na nación, que no ano 1933, e gracias ao seu traballo de mediación no nome do Partido Galeguista, foi recoñecida como tal no 9º Congreso de Nacionalidades Europeas, celebrado en Berna, e tenta facer realidade o proceso de conversión da identidade colectiva étnica en identidade colectiva nacional, e introduce no discurso do nacionalismo, con sorprendente originalidade, unha argumentación de espello cóncavo, comparativa coa imaxe de Irlanda sempre presente. Irlanda e Gran Bretaña ofrecen para ele o mellor modelo para comprender que un país pequeno, con identidade,
pode singularizarse no mundo, enriquecendo así o patrimonio común universal. E artella ese pensamento sobre dous elementos esenciais e inseparables, ao que se ten referido nos seus escritos Xulio Ríos, a saudade e o celtismo, forza cultural, neste caso, que segundo suscribiu Plácido, hai de servir de complemento ao nacionalismo, do que deduce, ademais, a necesidade de que Galicia conte cunha ben diseñada política exterior, que el mesmo acabaría, ademais, concretando para o Partido Galeguista, sen posibilidades de poñela en práctica, porque non lle deu tempo coa estalido da guerra. Fraternidade ibérica cos vascos e cataláns, intensificación das relacións cos povos de cultura portuguesa de ambos os dous lados do Atlántico, estreitamento dos lazos que nos unen ás terras célticas de Europa, que é como sintetizou Xulio Ríos ese proxecto de política exterior para o Partido Galeguista. Velaí polo que ten no nacionalismo irlandés, o daquela época, naturalmente, e non no nacionalismo catalán, o modelo de referencia para o nacionalismo galego. Foi este un fío discursivo co que desenvolve por capítulos, artigos e non en libro ensaístico as líneas fundamentais do seu pensamento político. Faino antes da súa condena e inhabilitación en el pueblo gallego e a nosa terra, e verase obrigado a buscar outros soportes xornalísticos fora, cando xa asentou o franquismo e decide exiliarse primeiramente en Estoril, Portugal, e posteriormente en Londres. Velaí os artigos publicados no portugués, o Jornal de Noticias de Porto, no que consegue manter a sección aquí Londres, aproveitando a mediación dos contactos que conseguira durante a súa estancia en Portugal. No bonaerense, el Correo de Galicia, en la revista da diáspora céltica, así como en La Nación, o diario argentino dos Mitre, familia famosa bonaerense, no que colaboraba, por certo, Eduardo Blancamor, seguramente un lazo de unión, incluso é moi probable que incluso un mediador para que Plácido Castro pudera publicar en La Nación. Non sei, é unha hipótese. En este xornal bonaerense, onde expresa de maneira máis directa a súa justificación do nacionalismo, nun artigo que titula precisamente Justificación del nacionalismo. Galicia es más que una división geográfica y tiene elementos materiales y sentimentales para ser una nación. El sentimiento patriótico es más patente y perdurable que las razones materiales y económicas, textualmente. Iso sí, sen romper en ningún momento o seu reivindicado liberalismo ideolóxico. Nunca asumirá como desencadeante da singularidade nacional de Galicia a súa independencia ou secesión. En troques, sí que defenderá o sentido da independencia de cada individuo. En el ubica o fundamento do liberalismo. Mais aínda, como pon de manifesto nun artigo de A Nosa Terra en 1931, identifica o ser galego con ser liberal. E así opinamos de que o espírito galego foi sempre tan fondamente liberal que incluso por tradicionalismo ten que ser liberal o galeguismo. Non temos noticia de como o sector máis esquerdista do galeguismo, e máis en concreto, falando de prensa e xornalistas desa tendencia, por exemplo, un Blanco Torres, recibirían ese discurso. A única polémica interna que se coñece é a que mantivo Plácido Castro con Xoán Carballeira a propósito da lingua galega e do cosmopolitismo que o xornalista asumía como inevitable o que puña en risco a singularidade do idioma de Galicia, que evidentemente é algo que Plácido Castro rexeitou. Durante os anos 40 seguiu mantendo Plácido Castro dende Londres o seu discurso xornalístico co ton político e divulgativo dos seus primeiros anos como colaborador, articulista e cronista. Fará un seguimento moi exhaustivo da evolución política da Gran Bretaña, deso seguramente César vai falar con moita máis ampliamente que a min, e especialmente da confrontación entre laboristas e conservadores. Recollo de Joao Conde Veiga as características que descubre na análise das prosas ou crónicas que publica en o Jornal de Noticias entre 1940 e 1950, en as que aporta o seu punto de vista sobre a vida inglesa. Profunda admiración pola democracia, rexeitamento dos extremismos que poden ser admitidos nunha democracia, entusiasmo polos resultados da práctica democrática en contraste coas noticias que lle chegan desde España e Galicia, a secreta esperanza de que os resultados democráticos observados en Gran Bretaña poidan ser unha realidade na España que recoñeza a diversidade ou singularidade de Galicia, e unha clara intención de provocar o debate
social, político, cultural entre os seus lectores. Esas crónicas interpretativas daránlle a oportunidade de volver sobre algunhas das súas ben testemunhadas referencias ideolóxicas, sempre tinguidas de humanismo. Por caso, contra a pena de morte, ou o camiño utópico dunha sociedade sen clases, ou a condena expresa da politización da ciencia, ou o tema da unidade, tendo como referente o modelo posbélico representado pola Commonwealth, aproveitaba as alocucións do programa na BBC, no que traballou durante 6 anos como redactor e como locutor. Falase de que eu creo que sí, o primeiro programa radiofónico en galego que se fai no exterior, fora de Galicia, que fora precisamente esta súa participación na BBC acordada nunha reunión celebrada en Vigo, nos anos 50, me parece que era xusto no ano 50, co director da emisora que fixe unha viaxe a Vigo e acabou tendo unha reunión con varios dos galeguistas, entre eles o propio Plácido Castro, estaba Del Riego, Paz Andrade, Carlos Masídos, irmán Álvarez Blázquez, e acaban concordando na necesidade de que en algún momento a BBC poida facer de soporte para un programa de carácter divulgativo en galego. A volta definitiva de, bueno, tamén, cando aproveita para poder pasar, hai esas traduccións, moitas delas, algunhas delas, que acaban sendo publicadas posteriormente, pero tamén nas súas propias colaboracións en A Nación e Galicia Libre. Remato. A volta definitiva a Galicia, cando lle levantan a inhabilitación, regresa a vive aquí, en Campados, traballou, como saben, no Instituto Laboral de Vila García, onde exerce como profesor de inglés, e colabora de novo, pero xa noutro ton, con temas máis culturais, sociais e costumbristas, no Diario de Pontevedra, no Incautado del Pueblo Gallego, xa, evidentemente, noutras mans, ao servicio do réxime, e, sobre todo, no Faro de Vigo, a primeira cabeceira de empresa, ou de prensa comercial, que lle deu cancha, seguramente, da man de Cunqueiro, de Álvaro Cunqueiro, que acabou sendo director dese periódico, que mantiña nela a súa célebre sección diaria El Envés, coa que ás veces interaccionaba Plácido Castro, para argallar os seus textos, agora sí, máis literarios, como decía antes, máis culturais, mesmo costumbristas, e, desde logo, evidentemente, nada políticos, porque todo o demais era e seguía sendo clandestino. A palabra a César Lorenzo para que continúe nesta sección sobre xornalismo. Graciñas, María Jesús, pola presentación. Grazas ao Consello de Cultura Galega por convidarme a esta mesa e por organizar unha xornada de difusión e divulgación dunha figura que desafortunadamente hoxe é prácticamente descoñecida no común dos galegos. Como anécdota persoal, cando estas semanas estaba preparando esta charla, falaba coa xente próxima e preguntaba de que vas falar? Decía de Plácido Castro, non tiña nin idea de quen era Plácido Castro. É unha pena porque, en efecto, como se está debullando nesta tarde, é unha persoa de grandes valores que merece estar no alto do recordo da sociedade galega e da sociedade galeguista. Afortunadamente, a pesar de todo, en Galicia recordamos os nosos galeguistas e o único que debemos facer é incorporar a Plácido Castro esa nómina porque ben o merece. Da faceta xornalística xa falou o meu profesor Luis Álvarez Pousa, bastante eu voume centrar nos aspectos temáticos que ele utilizou en como esa cesura da Guerra do 36 modificou lóxicamente a maneira de encarar eses temas, inda que no fondo Plácido Castro sempre quixo falar do mesmo, pero tivo que ir adaptándose ás circunstancias. Antes da Guerra Civil, a súa faceta xornalística sobre todo basease en tres áreas principalmente. Unha é o comentario sobre o que estaba ocorrendo en Gran Bretaña, especificamente no momento que ele ainda vivía lá. En segundo termo,
busca un pouquiño divulgar a necesidade de que Galicia estea a par das outras nacións en Europa e, por último, busca concretar que políticas se poderían facer se houvese un autogoberno galego. En canto a presenza de Gran Bretaña na súa obra xornalística, primeiro hai que contextualizar en que momento estaba Gran Bretaña cando ele empeza a escribir na prensa. Despois da Primeira Guerra Mundial, os británicos son conscientes de que o imperio está en ocaso, xa lle ven as orellas ao lobo estadounidense, e eles mesmos fan unha reconversión política. Cando se pasa do Imperio Británico a Commonwealth, que traducido ao galego sería unha mancomunidade, unha palabra moi nosa, que realmente é o que lles facilitou modificar o imperio para que seguise sendo imperio, polo menos, quizáis, pasado o tempo non puideron mantelo como eles querían, pero sí que, a pesar de darlle máis autonomía a Australia, Sudáfrica, Canadá, lóxicamente a Irlanda, que primeiro pasa a ser un estado libre e despois acaba tendo a independencia plena, inda que eles, ao mellor, non querían que fose como foi, sí que fan pasos efectivos para consolidar ese novo sistema territorial. E Plácido Castro era un gran admirador desa reconversión. A máis de admirar o sistema parlamentario británico, que é dos máis bellos do mundo, porque é do século XIII, aparte de admirar as personalidades que foron tomando o goberno e o control da propia política, el que admiraba, desde o seu punto de vista, como os británicos sabían dixerir a diversidade que tiña no seu propio territorio. El comparaba co centralismo español, co caciquismo, con esa falta de empatía coas outras nacionalidades, e falaba de que o Reino Unido non tiña ningún problema en admitir as diversidades nacionais, as diversidades culturais. El, incluso, en algún dos seus artigos, desde un punto de vista de unha maneira algo optimista, falaba de que no futuro o inglés compartiría espazo no ensino e nos medios de comunicación coas outras linguas, especificamente o galés, o escocés e o gaélico. E desa admiración, desa fascinación, valeuse para consolidar a súa idea de Galicia. El dicía que se no Imperio Británico se podía dar esa diversidade, se podía consolidar ese respecto polas outras culturas, por que non facelo desde o punto de vista de Galicia? El consideraba que o futuro, cando ele escribía, estamos nos anos 30, que o futuro iría de ser das pequenas nacións, porque falaba que ia ser espazos moito máis manexables, e que, ademais, isto é unha cousa curiosa, ia espertar o interese da xente. Temos que recordar que o principio do século XX, cando se rompe un poquinho as fronteiras planetarias, non por algo se chama a Primeira Guerra Mundial, é dicir, o mundo inteiro está envolvido nun conflito, pero isto tiña unha parte positiva, que era que aumentara moitísimo os contactos entre diferentes culturas e entre diferentes países. O propio Plácido Castro era froito diso, unha persoa que nace en Galicia, que se cría en Gran Bretaña, que despois volve para Galicia. E ele consideraba que no futuro o turismo basaríase justamente nesa diversidade, porque a xente o que lle faría graza de visitar diferentes países é encontrar que cada un tivese o seu xento distinto de vivir. Curioso como o futuro tendeu máis cara a unha estandarización, sobre todo do modelo americano de vida, pero en aquel momento pensaba, seguramente estimulado polo resurdimento nacional que se dera despois da Primeira Guerra Mundial, de que o mundo ia ser das pequenas nacións. E dentro desas pequenas nacións, consideraba que Galicia tiña que ser unha máis nin menos, con todos os dereitos e con toda a autonomía. Esa autonomía pasaba, lóxicamente, polo idioma. El foi un defensor da lingua galega como vehículo de comunicación preeminente en todos os contextos. Antes aludía o profesor Álvarez Pousa a unha polémica que ten con Xoán Carballeira, porque Xoán Carballeira dubidaba de que o galego puidese subsistir nese ecosistema. Ele dicía que sí, que non tiña ningún problema en coexistir. Seguramente, como era traductor, sabía ben que as linguas casi nunca son fronteiras, senón que son pontes unhas cos outras. Lóxicamente, o seu maior éxito a ese nivel de consolidar a Galicia no panorama internacional foi a participación nese congreso onde por primeira vez na historia se titula a Galicia como nación, mas el non consideraba que a nación fose só un obxecto dialéctico romántico. Falábamos antes do celtismo de Plácido Castro. O celtismo de Plácido Castro é moi práctico, é moi pragmático.
El, de feito, é o primeiro que ten nas botas, nas olas das botas, ten terra de ambos lados do Atlántico. El vive en primeira persoa as posibilidades que se abrían, primeiro con a independencia de Irlanda, e despois co propio autogoberno galego para consolidar ese celtismo. Pero a estrategia era clara. Galicia, se vemos a nivel de mapa, se consideramos a Península Ibérica está nun recanto, pero se consideramos Galicia nun contexto europeo está no centro. En ese centro, un dos vectores principais de saída ao exterior é o Atlántico. Isto xa é unha cousa que inventaron na prehistoria, un tal Breogán, é dicir, o de ir a Irlanda a expandirse, non? É dicir, o celtismo como maneira pragmática de esquivar o centralismo ou a dependencia de España. E fincarse nesa idea común da tradición céltica non como algo estéril, senón como algo vivo, algo políticamente rendible e que se podía tirar un lucro. Porque un dos grandes intereses de Plácido Castro é falar de cousas concretas. Nos seus artigos fala moitas veces de cousas concretas. Nun artigo pide unha rede de autoestradas en Galicia. Compara a crise que está vivindo o ferrocarril en Gran Bretaña, por diferentes aspectos, e di que en Galicia que hai unha tendencia a querer o tren, unha tendencia que ainda segue hoxe, o ferroviarismo galego é algo que seguirá impenitente, e en aquel momento, agora podemos ver con certa ingenuidade, reclama unha rede de autoestradas que serían o que fortalecerían a cohesión interna e a creación dun transporte de mercadorías e de un transporte público que colocasen a Galicia no seu momento histórico. Non contaba el seguramente con que o que se consolidou foi o coche particular e que realmente, cantas máis estradas faz, máis coches, etc. Naquela visión é que imaginarnos nos pouquiños coches que habería nos anos 30 en Galicia, seguramente pensaba máis en camións, en autobuses, cousas así, incluso algún transporte futurista que ao final non se desenvolve. Todo este universo xornalístico, lóxicamente, tras o 36 muda. Seguramente non muda porque cambie Plácido Castro, senón porque mudan as circunstancias de publicación. Como ben explicou o profesor Álvarez Cousa, o galeguismo histórico refúxase na cultura. É algo que o vemos de feito ten un nome que se chama piñeirismo, de como o galeguismo, para non acabar masacrado, hai que recordar que moitos compañeros do Partido Galeguista foron asasinados directamente, outros moitos tiveron que exiliarse, e parece un milagre que Plácido Castro se salvase, entre comiñas, simplemente cunha inhabilitación, e unha condena. Antes falábamos de Cunqueiro, Vicente Risco, son persoas que estaban tamén no galeguismo que teñen que prácticamente cambiar, xa non de chaqueta, teñen que cambiar de pel para poder sobrevivir nesa España franquista. Plácido Castro articula a súa proxección xornalística na posguerra en base a ese criterio. Se non podemos falar de política, imos falar de cultura. Se non podemos falar da cultura de nós, imos polo menos divulgar a cultura que o tesouro, neste caso Plácido Castro, que era toda a cultura anglófona, a potencia da cultura anglófona, divulgada para que os galegos do presente a poidan desfrutar. Antes as profesoras falaron do labor de traducción de Plácido Castro. O labor de divulgación é complementario. El dá a coñecer, a través dos seus artigos e alocucións no programa da BBC, do Galician Program, figuras de clásicos literarios, pero non só, fala tamén de outros momentos culturais alleos á literatura, e incluso fala dos Beatles, nalgún dos seus artigos. Era unha persoa moi atenta á actualidade británica, sempre o foi, sempre estivo moi pendente da actualidade, falaba o profesor de como na prensa portuguesa se describía de que falaba na posguerra británica. Hai que recordar, antes dicían que o Imperio Británico pasou de ser imperio a ser Commonwealth, pero despois da guerra, Gran Bretaña vive un episodio moi interesante de socialdemocracia real. E cando os laboristas deciden nacionalizar os sectores estratégicos de produción, fanse moitísimas vivendas sociais, fortalecen os sindicatos, etc. Plácido Castro é testemunha diso e é comentarista diso. Moitos dos seus artigos, ou algúns artigos, sobre todo da prensa portuguesa, falase desa actualidade, que naquele momento tiña que ser apaixonante. Imaginemos como despois do gran cataclismo da guerra, despois das grandes penurias, un país que
na nosa idea de hoxe en día, ata nos parece conservador, pois naquele momento foi vanguarda de intentar implementar a sociedade democrática. En canto aos temas galegos, máis alá da cultura, Plácido Castro dedicouse un pouquiño pois, o mesmo que se dedicara antes. O que pasa que en vez de facelo cun perfil político, tiña que camuflarlo nun perfil máis ou menos folclórico ou máis ou menos economicista. Son moi interesantes as súas reflexións sobre a industria turística. Levamos toda a tarde falando da admiración de Plácido Castro por Irlanda. Ele admiraba de Irlanda non só que conseguise a independencia e que tivese unha cultura celta moi interesante, senón que fose capaz, por exemplo, de crear unha industria turística en base a recursos que eran equiparables aos de Galicia. Irlanda ten ainda menos sol que Galicia. Irlanda ten moita historia, pero basicamente está todo en ruínas, non? Que visito Irlanda, sempre chega a un sitio e este é o sitio máis importante de Irlanda, aquí o santuario, e chegas ali, hai pedras, non? Os galegos para nós é chocante, porque nós, a pesar dos irmandiños, temos moitísimo patrimonio, non? Pois Plácido Castro xa lle pasaba isto, dicía, como é que Galicia non é quen de competir cunha industria turística baseada en patrimonio cultural, en patrimonio natural, sen necesidade de que haxa sol polo medio. E é moi interesante como ela, a maiores de pedir unha profesionalización e tecnificación do turismo en Galicia, tamén estaba moi interesado en que ese turismo fose de carácter conservador. Xa nos anos 50, el alerta de que o turismo pode conducir á destrucción da paisaxe, é dicir, que haxa un turismo pois, explotador dos recursos que ao final acaba esgotando. Non? El alerta diso e propón un modelo que por seu momento era moi avanzado, que é un modelo pois, do que hoxe se está pois, solicitando, non? Que non haxa tanto sol e praia, que non se construa onde non se debe construir, que se respete, que os centros históricos tean cuidados, etc. Non? Pois estas cousas que hoxe están moi en boga, que prácticamente todo o mundo está de acordo, Plácido Castro estaba de acordo xusto antes do boom turístico que comandou Manuel Fraga, que naquele momento era moi... non era mainstream, precisamente, dicir isto. Non? El mesmo intentou facer algunha cousa, con isto remato, intentou facer algunha cousa práctica nese sentido. Ele é promotor da festa do Albariño, que é daqui de Cambados, ele é promotor da Romaría Vikinga de Catoira, que son, por así dicirlo, dúas das festas que despois desembocaron nunha gran tradición. É dicir, hoxe Galicia ten prácticamente medio cento de festas deste estilo que naceron destas experiencias. Non? Pois iso, nese labor tamén estivo Plácido Castro. Nada máis, que estamos un pouco superados polo tempo. Moitas grazas por virdes. Animo a todo o mundo a ler os libros e os artigos que hai de Plácido Castro porque paga moito a pena. Non é un autor anquilosado, non é un autor que fale de cousas que hoxe non teñen vixencia, senón todo o contrario. En moitas cousas é un adiantado e case sempre o fai uns criterios moi modernos, un periodismo moi científico, un periodismo baseado no dato, que se fai moi agradable a lectura. Graciñas. Estamos, creo que 6 minutos fora de tempo, tampouco é tanto, non sei se podemos admitir algunha pregunta, se as hai para os nosos xornalistas esta tarde. Alguén quere facer? Sí, por favor. Yo me escoitei especialmente a doutora Cousa, sempre cando falaba da prensa de Galicia, quitaba a prensa de Cataluña. Segundo eu, non había, ou é que non se interesou, Euskadi que naqueles tempos. Bueno, aludo á prensa de Cataluña un pouco polos estudos que se habían feito e que me interesaron sempre seguir, non? E desde logo, bueno, pues a diferencia era palmaria, non? En Euskadi houve sempre tamén un doble modelo de prensa, non? Neses anos republicanos, unha que está moi ligada a movimentos máis, digamos, carlistas, non? Fundamentalmente na zona navarra, non? E outra prensa que estivo sempre en máis de familias, algo parecido ao que ocorreu en Galicia, por exemplo, coa Voz de Galicia, non? Temos unha prensa familiar, non? Que foi de xeneración en xeneración, foi avanzando de xeneración en xeneración, pero sempre sen sair do entorno familiar, non?
Digamos que houve unha prensa tamén de esquerdas, moi vasquista, pero non precisamente ligada á prensa comercial. Era unha situación moi parecida á de Galicia no sentido, digamos, de ascripción de modelos de prensa, pero evidentemente moi diferente tamén na medida en que a propia sociedade vasca alimentaba outro tipo de intereses, e buscaba outro tipo de alternativas que estaban ligadas fundamentalmente tamén a todo o que despois deu, que foi precisamente facer de Euskadi un país próspero, económicamente forte, con industrias, etc. Evidentemente, nós fomos vítimas de que por Galicia non pasase, digamos, os procesos industrializadores. En cambio, en Euskadi, eso foi todo o contrario, realmente é un dos países máis industrializados que houve en España. Tamén, incluso despois, durante o franquismo, mesmo por intereses, evidentemente, do réxime, seguiron alimentando eses procesos de industrialización ou reindustrialización, na medida en que, ademais, se esquecían por completo de todo o que non fose a extracción das materias primas en Galicia para levadas para outros lugares, para facelas rentables noutros lugares. Digamos que fomos sempre o cu do mundo, así vulgarmente falando, sempre estivemos nese noroeste, medio perdidos, evidentemente pasou o sol, como se dice moitas veces, por diante da nosa porta, casi sin enterarnos. Así que, en ese sentido, é certo que houve, digamos, non é exactamente o modelo catalán, o do vasco, o modelo catalán sempre estivo alimentado por unhas burguesías, incluso os propios propietarios, por exemplo, do diario La Vanguardia, sempre foron unha familia de abolengo catalanista, que defendeu claramente posicionamentos claramente ligados a eso que eu entendía por un proceso de transposición entre o que era unha identidade étnica, unha identidade nacional. En Galicia tampouco temos esa familia, e as que estaban ligadas á prensa, fundamentalmente a Voz de Galicia, ou por estar en Faro de Vigo, eran unhas familias tamén moi, digamos, metidas, pero unha moi conservadora, que era de Faro de Vigo, e os iniciadores, os fundadores da Voz de Galicia eran máis de carácter liberal, unha fasquía liberal, pero sempre moi ligado, digamos, aos momentos liberais centralistas, digamos que hai moi pouco que logo, por exemplo, hai visto con claridade na defensa que os medios de comunicación, ou se queren na oposición, que os medios de comunicación comerciais ou de empresa tiveron ante o Estatuto de Autonomía da República, prácticamente de oposición, non só prácticamente, incluso de ataque directo contra esa posibilidade, por exemplo, por parte del Ideal Gallego, que era un dos periódicos, digamos, de máis tirada que había naqueles tempos, e que estaba directamente ligado á editorial católica da Iglesia Católica. Así que el Pueblo Gallego foi o único que se mantivo, digamos, como periódico de empresa, como prensa de empresa, que se mantivo fiel, digamos, a lo que era a propulsión do Estatuto de Autonomía, e por iso aí foi onde tiveron cancha os galeguistas, que estaban tamén fundamentalmente os ligados, os que estaban moi dirixindo o Partido Galeguista, porque tiveron aí, digamos, un eco, tiveron aí unha cancha que de outra maneira, evidentemente, non encontrarían ningún outro medio diario dos que había en Galicia nese momento. Pero tamén porque, desde o punto de vista da rúa, tampouco había, digamos, ese sentido, ese sentimento de pertenza, que si existeu mesmo na propia burguesía catalana en Cataluña. Bueno, pois non sei se hai alguna outra pregunta breve. Se non é así, levantamos esta sesión para continuar. Gracias.